Mañá terá lugar un dos plenos máis importantes do 2017 para Vilagarcía. O alcalde Alberto Varela espera conseguir sacar adiante os orzamentos para este ano e por iso esta mañá o rexedor apelaba a responsabilidade política do resto de grupos de esquerdas da corporación para a aprobación dos orzamentos. Esperamos e confiamos na responsabilidade de cada unha das formacións políticas que conforman a corporación, sobre todo as de oposición que se definen a sí mesmo progresistas. Varela afirma que de non aprobar os presupostos os afectados non serían os membros do goberno senón os propios cidadáns de Vilagarcía. Pide un pouco de responsabilidade porque o non aprobar ou non un orzamento a quen perxudican non é o goberno municipal, os que están perxudicando son a todos os cidadáns de Vilagarcía. Para aprobar estes orzamentos dende o equipo de goberno deben buscar apoios, con 8 concelleiros do Grupo Socialista e 2 do BNG, o executivo de Varela necesita un apoio máis. Nos últimos días Miguel Alves, concelleiro de Esquerda Unida, parece que sería a clave que garantiría a aprobación dos orzamentos. Miguel Alves, como o resto de formacións, pois fixeron tamén, solicitaron unha reunión comigo, evidentemente me reúno con todos os cidadáns de Vilagarcía que solicitan, e ademais a unha persoa que é membro da corporación local teñolle o máximo respeto. Fixeron aportacións tamén que para mellorar o presuposto, consideramos que tamén son propostas moi razoables. Ante as voces críticas da oposición que afirman que en caso de que Alves apoie os orzamentos estaría actuando en contra da lei de antitransfugismo, Varela móstrase tranquilo e coa certeza de que non se está atentando contra ningunha lei. Con respecto de transfugismo, creo que hai xente que non coñece o que é o pacto antitransfugismo. Creo que hai, cando se firmou eso polas formacións políticas que o asinamos, estaba pensando en aqueles concellos que está sucedendo e moitos dos que están falando agora o están promovendo, pois a través deso mocións de censura e posibilitando maiorías de goberno. Aquí non hai ningunha maioría de goberno. Aquí seguimos sendo un goberno minoría no que un concelleiro individualmente decidiu votar a favor en algún pleno en contra da súa, en contra de os, o sea, non en contra, sino en diferente dos seus compañeros. Uns orzamentos polémicos que dende Rabella esperan que este xoves queden aprobados.